O teatro volve copar as fins de semana do Auditorio da Xuventude. Co mes de outubro volve a Cambados o seu ciclo de teatro, que este ano muda as representacións ao sábado. Hai un cambio con respecto a todos os anos anteriores e é que por primeira vez este ano cambiamos para probar, a ver que tal funciona, cambiamos de data, que habitualmente era os domingos ás 7 da tarde, e pasamos para os sábados ás 8 da tarde, a ver que ocurre, que tal responde o público. Aínda que, como veredes, se mirades todas as datas, o terceiro fin de semana sigue sendo un domingo, pero por problemas de ocupación do auditorio. Desde hai tempo está posto unha actividade da Diputación. O ciclo arrinca xa este sábado coa obra Raclete de Ibuprofeno Teatro. Nacidas libres de contraproducións, as fillas bravas do grupo Chévere e Tropical de Elefante Elegante completan a programación coa que a Concellería de Cultura agarda repetir o éxito de anos anteriores. De feito, a edición pasada a media estivo en 120 espectadores en cada obra. Agardar que sexa un éxito porque as obras, a verdade, que son todas realmente excepcionais. Entón, agardamos que a xente acuda masivamente e tamén agardamos valorar este ano porque nos inclinamos, porque, bueno, moitas veces a salida aos espectáculos a verdade é que invitan máis un sábado a xente sabendo que o día seguinte non ten que traballar que a saída de casa os domingos pola tarde, non? Entón vamos a valorar tamén en función de asistencia e iso, agardando que xa o primeiro día, que vai ser o sábado que ven, que a xente acuda masivamente. A entrada para poder acceder ás representacións terá un custo de 3,50 €.